por excelencia, pero este ano quixemos presentalo porque, como hai novidades e como temos esta campaña de Galego modo 1, lóxicamente non podíamos facer un Día das Letras Galegas sen reivindicar que no Concello do Barco o galego está en modo 1. Leva moitos anos, pero agora queremos constatarlo. O programa é prácticamente semellante a de outros anos. Non é máis grande porque, como sabedes, a Fundación Florencio Delgado Gurrerana, que o Concello pertenece como membro fundador, desenvolve tamén un amplo calendario de actividades e, polo tanto, quixemos que este programa fose complementario ao outro, porque ambos son necesarios e tampouco queremos non deixar respirar o público potencial, porque todos temos dereito ao descanso. E o falábamos o alcalde máis que o outro día, que claro, ás veces non tes tempo ni para descansar. É necesario